A molécula de ADN é un polinucleótido, formado por dúas cadeas de nucleótidos enroladas entre si, formando o que se coñece como doble hélice. É posible ver o ADN usando materiais sinxelos, que son o alcohol, a bebida isotónica e o lavalouzas. As nosas células están recubertas por unha membrana que mantén os contidos no seu interior. No interior desta membrana podemos ver o núcleo e outros componentes, e no interior do núcleo atopamos o ADN. Poderemos extraer unha mostra da saliva. Para liberar o ADN precisamos romper as membranas celulares e nucleares. A isto chamase elipse. Un axente surfactante, como o xabón, disolve lípidos e permite que o contido celular saia. As sales presentes da bebida isotónica axudan a que as moléculas se agrupen e se separen das proteínas. Ao engadir este disolvente en capa sobre a mestura acuosa, o ADN forma fíos brancos porque xa non se disolve. Visualmente, vese e pódese coller cunha varilla. Iso é o ADN.